Galicia é unha das comunidades autónomas con máis persoas centenarias. Destaca especialmente a provincia de Ourense pola súa taxa de lonxevidade, a máis alta de toda España. Un exemplo é Delmira Rodríguez, que cumpriu esta semana os 100 anos rodeada da súa familia. Ela mesma nos conta como foi parte da súa vida. Galicia conta cun elevado número de persoas centenarias, sobre todo na provincia de Ourense. Delmira Rodríguez Durán é todo un exemplo de lonxevidade. Naceu en Cuntis hai xa 100 anos. Acaba de cumprilos hai uns días, rodeada da súa extensa familia no Carballiño e cunha celebración moi especial. Éramos 40. Quantos éramos? 4. O tarta, o pulpo. Delmira repasa con nos parte da súa extensa vida. Para o Carballiño vin aos 30 e pico de anos. Meu marido meu por traballo. Teño 13 netos e 13 bisnetos. Entre os seus segredos de lonxevidade, Desayunar leite con cacao ou así, unhas galletas, e comer como de todo. e a pesar dos moi ben levados 100 anos, pois agora a polos 101. Muchísimas gracias a todos. Vale, vale, bien.